Se es dos que lle gusta coidarse, controlar a comida ou estás a dieta, esta semana teralo moi complicado porque a tentación do doce estará por todas partes. Os escaparates das pastelerías amosan os seus produtos máis demandados na Semana Santa. Os pasteleiros están a dedicar moitas horas de traballo para cubrir toda a demanda. E lonxe de ir a menos, é unha tradición que aumenta cada ano. De momento está indo ben, pero aquí cando máis se vende é viernes, sábado e domingo. Viernes Santo, sábado de Pascua y domingo de Pascua, porque ya hay encargos, ya la mayoría de los clientes ya hacen sus reservas, encargan ya todo y a la última hora, sábado y domingo, viernes, sábado y domingo es cuando más vendemos. Hai tradicións que nunca pasan de moda. Os ovos de Pascua e as roscas seguen sendo os agasallos máis reclamados nesta Semana Santa. Os padriños e madriñas cada ano esméranse máis para sorprender os seus afillados. Cada ano máis. La rosca y las casitas de chocolate y los huevos de chocolate. Cada día os padriños ainda se inspiran máis, traen hasta diñeiro ou algúns hasta compran regalos en ouro para meterlle dentro do huevo, a sorpresa. Tamén hai desos. A demanda é tan ampla que un establecemento pode chegar a vender máis de 700 roscas na comarca do Solnés. E a iso hai que sumar os ovos de Pascua e as diferentes figuras de chocolate. Este ano, o prezo da rosca é de 13 euros o kilo e no caso dos ovos e as figuras de chocolate, os prezos poden variar dos 7 aos 50 euros. A maioría das compras fanas os padriños e madriñas, pero sempre están os que aparcan a dieta para darse unha alegría.